Pois nada, moi bo día a todos, a todas, moitísimas grazas por estar hoxe aquí, pois neste acto no que ante os medios de comunicación presentamos públicamente a candidatura de Xavier Pérez Igrexas á alcaldía de Vigo. Eu quero destacar que Xavier é unha persoa traballadora, unha persoa que coñece Vigo, que ama a esta cidade e que ademais representa un proxecto político para que Vigo avance máis, porque creemos que é necesario a aportación do BNG para o futuro desta cidade. E é que nestos últimos anos Xavier demostrou con feitos o seu compromiso con Vigo, a súa capacidade, e por iso recibiu o apoio unánime da Asamblea Local de Vigo para ser o noso candidato nas vindeiras eleccións municipais. Ao longo destos anos vimos a un equipo liderado por Xavier que non só fiscalizou a labor do goberno local, sino que sempre traballou en positivo. Xavier non se limitou simplemente á crítica e á fiscalización do goberno local, sino que puxo sobre a mesa propostas solventes na defensa desta cidade e foi a voz dos vigueses e das viguesas. Demostrou que se ocupou dos problemas reais e que tamén puxo sobre a mesa alternativas na defensa dos servizos públicos, na defensa de Vigo e do seu futuro industrial, na mellora da calidade urbana e, en definitiva, demostramos durante estes anos non só que estábamos liderando a oposición con propostas en positivo, sino, sobre todo, que temos un proxecto para un Vigo mellor. Un Vigo mellor en materia de vivenda, en materia de cohesión e calidade de vida nos barrios e nas parroquias, un Vigo mellor na defensa dunha cidade máis verde que enfrente o cambio climático ou que tamén apoie máis a e o deporte cun urbanismo ao servizo dos intereses xerais e non da especulación. Xavier encabeza un proxecto ilusionante para Vigo, co obxectivo de poder construir unha cidade máis aberta, inclusiva, participativa e innovadora, e un proxecto que, sobre todo, poña os vigueses e as viguesas no centro. Un proxecto en positivo que confía en todo o potencial e en toda a capacidade que temos nesta cidade, a primeira cidade de Galiza, e que cree que tamén necesita abrir unha etapa que deixe atrás as confrontacións inútiles, as loitas de egos que non nos levan a ningún sitio, o contrario, que están facendo que Vigo perda oportunidades. E ademais é que estamos nun momento no que hai moita incerteza a nivel global, cun escenario internacional que está marcado por unha guerra imperialista en Oriente Próximo, que ademais da barbarie que supón está implicando que as bombas que caen en Irán están supoñendo que no noso país hai unha escalada de prezos que afecta a sectores productivos estratégicos e que ademais están impactando directamente na vida da xente deste país. En contexto non podemos seguir perdendo tempo na confrontación estéril, porque esta necesidade ten que ser o motor principal de Galiza, ten que recuperar o papel de vanguarda industrial e empresarial, ten que ser un referente en diferentes ámbitos e, sobre todo, temos que traballar para que Vigo sea unha cidade para vivir mellor. Vigo precisa un proxecto de futuro que permita recuperar o pulso económico no social e no cultural, e ese proxecto de futuro é o que representa o BNG, con Xavier Pérez Igrexas á cabeza, desde a seriedade, desde o rigor, desde a solvencia e, sobre todo, con propostas alternativas en positivo para esta cidade. Un proxecto para mellorar a vida da xente, un proxecto que se ocupe daquelas cuestións que lle preocupan a cidadanía, e como vivir nunha cidade que teña espacios con un maior entorno e con máis calidade urbana, espazos onde a xente se sinta segura e gañemos máis lugar para os peatóns en lugares dos coches. Queremos tamén unha cidade que se ocupe e se preocupe dos problemas que neste momento lle están quitando o sono a miles de vigueses e de viguesas, pois aínda sabendo, non, que as competencias en materia de
vivenda son da Xunta. É certo que desde o Concello se pode traballar para que haxa políticas que faciliten o acceso á vivenda nunha cidade na que sabemos que ese é un problema cada vez maior. O BNG tamén defende un Vigo que lidere desde a cooperación. Aí debe de estar o impulso que se necesita para a área metropolitana ou para facer de Vigo esa capital de Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Queremos que mirar cara a Porto vai a ser unha labor importante ante o desleixo que neste momento estamos vendo que teñen todas as administracións que, por exemplo, nin tan siquiera nos están garantindo a conexión ferroviaria por alta velocidade con Porto. Entendemos desde o BNG que Vigo é clave para o futuro de Galiza e que necesitamos un Vigo puxante que avance. Para iso hai que cambiar a confrontación pola negociación, o ruído polo diálogo e a discriminación do goberno do PP pola colaboración constructiva a favor dos vigueses e das viguesas. Hai que romper con ese círculo vicioso que fai que Vigo quede atrás en lugar de avanzar. Ao longo destes anos, o BNG converteuse na verdadeira alternativa e vamos a darlle a esta cidade o impulso que necesita, e para logralo é imprescindible que o Bloque dea un gran salto adiante nas vindeiras eleccións municipais con noso candidato á alcaldía, Xavier Pérez Igrexas. Estou convencida de que con Xavier a cabeza imos avanzar moito, sobre todo imos dar o mellor de nós para conseguilo, porque temos un gran proxecto, temos un gran candidato e un cabeza de lista que ten compromiso, capacidade e coñecemento da cidade. Unha persoa incansable, sempre a pé de rúa en contacto coa cidadanía, e un candidato que ten a Vigo na cabeza e no corazón, e desde aí imos a traballar neste ano no que temos un traballo moi importante para darlle a coñecer mellor a cidadanía de Vigo o noso proxecto, as nosas ideas e, desde logo, traballar por un Vigo en grande, que é o que defendemos desde o BNG. Moito obrigado por estardes neste almorzo informativo, nesta comparecencia, primeira comparecencia pública, xa como elixido candidato a alcaldía polo BNG. E nesta comparecencia o primeiro que teño que lamentar é que a nosa cidade leva demasiado tempo atrapada entre a resignación e a propaganda. Hoxe estamos a 377 días das vindeiras eleccións municipais, uns comicios que son unha enorme oportunidade para seguirmos a facer avanzar o proxecto aberto en positivo do nacionalismo galego na maior cidade de Galiza, pero que son, sobre todo, unha grande oportunidade para Vigo, para abrirmos un tempo novo na primeira cidade galega, para poder pasar pantalla despois de 2 décadas de inercia e inmobilismo que nos están deixando atrás, para resetear a cidade en positivo e darlle un novo impulso que nos leve máis alá. Para superar as políticas aparenciais que pretenden reducirnos a unha cidade parque temático, para recuperar a cidade para vivir en lugar dunha cidade para mirar, para utilizar os enormes recursos cos que conta o Concello de Vigo en atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses fronte ao actual desgoberno que coa súa falla de xestión deixou sen executar 137 millóns de euros só no pasado ano 2025. 137 millóns non son só unha cifra nun balanzo contábel, son as escolas infantís ou as bibliotecas que non se abriron, son as vivendas que non se rehabilitaron e o transporte público que non chega ás nosas parroquias. É o prezo da desidia. 137 millóns de euros que podían terse convertido en máis e mellores servizos públicos, nunha mellor atención dos nosos barrios e parroquias, nunha vizosa aposta pola cultura como dereito en políticas deportivas ou en alternativas para a mocidade. 137 millóns de euros que, sendo da cidade, das viguesas e dos vigueses, non volveron á cidade para se acabar amoreando neses gigantescos remanentes que son o símbolo dun goberno que anuncia e promete, pero que non fai. Non partimos de cero. O BNG chega cun traballo sólido detrás, construído a pé de rúa, barrio a barrio, parroquia a parroquia, con presenza constante, cun continuado contacto e interlocución cos movementos sociais e, o que é máis importante, con propostas concretas para Vigo.
Desde as eleccións municipais de 2023, nas que recuperamos o grupo municipal e triplicamos a nosa representación no pleno, desenvolvemos máis de 950 iniciativas, propostas ou posicionamentos para defendermos sempre os intereses da cidade e facermos unha oposición útil, firme e propositiva. E ese traballo está a ter un reflexo claro no apoio social á nosa alternativa. Vigo vive un crecemento sostido e imparável do BNG, como demostran os últimos procesos electorais. Aumentamos nun 45% os votos nas últimas eleccións xerais, acadamos nas europeas o mellor resultado en 2 décadas e fixemos historia convertendo o BNG na primeira forza política na cidade nas últimas eleccións galegas, derrotando o Partido Popular. Hoxe hai cada vez máis vigueses e viguesas que ven no BNG a alternativa esperanzadora, solvente e transformadora que Vigo necesita. Con esa bagaxe encaramos as próximas eleccións municipais cun reto: lograrmos dar un importante salto adiante con rumo de facer do nacionalismo galego unha forza decisiva e determinante na primeira cidade do noso país. Non será sinxelo, non o vai ser, porque nada nunca é sinxelo para o BNG, pero como as formigas que tecen formigueiro, sabemos que os avances que de verdade transforman a realidade empúrranse sempre desde abaixo e avanzan palmo a palmo, metro a metro. Somos a forza alza en Vigo, a que millares de viguesas e vigueses ollan con confianza nova, incorporándose nunha onda de apoio e simpatía que temos que lograr traducir en votos cando se abran as urnas o 23 de maio de 2027. Con toda a ambición, sen límites nin teitos, con confianza na nosa alternativa política, pero sobre todo con absoluta confianza no pobo, na veciñanza que o ten que alentar, este proxecto de transformación coa forza imparável da xente. Por iso, desde o BNG, tendemos a man a todas as viguesas e vigueses que non se resignan, que saben e senten que Vigo merece máis, moito máis. A principiar polas 56.000 viguesas e vigueses que colleron a papeleta do BNG nas pasadas eleccións galegas, na certeza de que Vigo temos que ser o potente motor do cambio en Galiza. Pero interpelamos tamén as máis de 100.000 veciñas e veciños que non acudiron a votar nas últimas municipais, porque na súa man está o futuro. No seu voto está a posibilidade dun cambio de ciclo que rexenera a cidade após unha maioría absoluta que se demostrou absolutamente letal para a democracia e para o progreso da cidade. E chamamos a aglutinar e concentrar todas as gañas de cambio arredor do proxecto aberto do BNG. Ningún voto que aposte na mudanza, na transformación, ningún voto que aposte nun novo modelo de cidade pode volver quedarse en representación no pleno. Xogámonos algo tan importante como é poder escribir un novo capítulo da historia da nosa cidade con mans e ideas novas. En pouco máis dun ano, Vigo vai ter que escoller. Fronte a un Abel Caballero esgotado na inercia do máis do mesmo e un Partido Popular que nada lle pode ofrecer á cidade, é momento de construirmos un novo Vigo entre todas e para todos, co proxecto transformador e en positivo do BNG. Por iso, o primeiro que temos que facer é alimentar a esperanza, é trazarmos un horizonte novo, afirmando con rotundidade que sí hai alternativa. Fronte a quen pretende sementar a impotencia, tentando convencernos de que nada pode mudar, o BNG afirmamos o noso compromiso revolucionario en facer posíbel o cambio que é necesario. Unha alternativa coa que construirmos unha cidade máis habitável e moito máis verde, revolucionando de novo a mobilidade con moito e mellor transporte público, poñendo fin ao abandono dos barrios e parroquias e alargando os servizos públicos para a veciñanza, defendendo unha cidade sustentável a nivel ecolóxico fronte ao modelo gris do asfalto e o cemento, colocando o urbanismo ao servizo do interese xeral e non dos poderosos intereses dos de sempre. Unha cidade socialmente xusta e igualitaria, ese é o repto, cunha enérxica política pública de vivenda que garanta o primeiro dereito da cidadanía, que é o de poder habitar a súa cidade. Humanizando de verdade Vigo cunha política social que non deixe a ninguén atrás, botando man de verdade as máis de 60.000
60.000 viguesas e vigueses que hoxe están en risco de exclusión social e pobreza, recollendo tamén o mandato dos masivos 8 de marzo de despregar unha axenda radicalmente feminista con máis recursos e menos discursos, reivindicándonos nos feitos como unha cidade orgullosamente diversa e integradora fronte ao discurso de odio que empurra a vaga reaccionaria da dereita ultraespañolista, e dando oportunidades a unha mocidade que ten que deixar de ser expulsada da emigración ou empurrada á precariedade e que merece moito máis que uns poucos concertos de verán. Un Vigo que asuma tamén o seu papel como motor de todo un país, afirmando con orgullo que somos lingua e que temos cultura, liderando dende a sinerxía, desde a colaboración, dende a cooperación, a nosa realidade metropolitana para nos converter na cabeza da Eurorrexión, volvendo a ser o potente pulmón productivo de Galiza e converténdonos na capital galega da innovación, da tecnoloxía e das comunicacións para garantirmos así o dereito irrenunciável a vivirmos con dignidade dun traballo na nosa terra. Para sermos, en suma, o motor desa nova Galiza que máis cedo do que tarde faremos realidade e que eu teño convencemento será presidida por Ana Pontón. En tempos de descrédito da política como os que estamos a vivir, desde o BNG afirmamos con feitos e non só con discursos que é a política o instrumento co que aspiramos a transformar a realidade para mellorar as condicións de vida da maioría social que representan as clases populares e traballadoras. Fronte a quen reduce a representación institucional a unha carreira persoal ao servizo de egos individuais, a nosa aposta por suliñar o nós, na certeza de que as persoas individuais somos sempre conxunturais, de que o que realmente importa é a causa común na que acreditamos, de que a nosa forza é a do colectivo, o empurre do proxecto compartido. Fronte a quen empobrece o discurso e o debate público, reducindo a frases feitas, a storytelling comercial e a memes virais, nos acreditamos na consistencia no proxecto, na firmeza nos principios e no rigor nas alternativas. E desde hoxe, até o vindeiro 23 de maio do 27, imos traballar arreo, con aínda máis determinación e esforzo do que até agora, para explicar a nosa proposta na certeza de que imos lograr sumar a moitos millares de viguesas e de vigueses para construirmos entre todas e para todos o novo Vigo que soñamos. Porque Vigo nunca avanzou resignándose. Esta cidade sempre medrou cando se atreveu a imaginar un futuro distinto. E eu estou convencido de que o mellor Vigo aínda está por construir e de que o imos facer xuntas e xuntos. Pola miña banda, máis nada, quedamos o